alumnos que son voluntarios de la biblioteca, de quinto e sexto, vamos contar un conto que se chama Os Tres Porquiños. Estos outros alumnos, tamén voluntarios de biblioteca, despois vos contarán outro conto que se chama O Gato con Botas. Por favor, un aplauso para empezar. Eres unha vez tres porquiños que vivían no bosque. E un día oíron que por ali rodaba un lobo moi feroz. O porquiño máis novo un día construiu unha casa de paña. Porquiño mediano, que era algo máis traballador, tardou un pouco máis en facer unha casa de madeira. O porquiño máis vello, que era moi traballador, tardou moitos días en facer unha casa de pedra. Un día o lobo feroz chegou a casa do porquiño máis novo, tocou ben. Abre, porquiño, que quero merendar contigo. Non abres que me comerás, contestou o porquiño moito de medo. Se non abres, soprarei e tua casa derrubarei. Maldito meu feito, o lobo encheu os pulmóns de aire, soprou con forza e mandou a casa de palla polos aires. Chegou sen polvos a casa do irmán do medio. Toc, toc, abride, porquiños, que quero merendar con vos, dixo o lobo moi famento. Non abriremos, que nos comerás, contestaron os porquiños mortos de medo. Se non abrides, soprarei e a vosa casa derrubarei. O lobo encheu os pulmóns de aire e soprou con moitas forzas, ata que conseguiu matar a casa dela polos aires. Os dous porquiños correron en con sen parar, co lobo mordéndolles o rabo. Chegaron á casa do irmán máis vello e meteronse dentro. Toc, toc, abride, porquiños, que quero merendar con vos, dixo o lobo, cada vez máis famento. Non abriremos, que non nos comerás. Se non abrides, soprarei e a vosa casa derrubarei. O lobo encheu os pulmóns de aire e soprou, pero a casa de pedra non se moveu. Se non abrides, soprarei e a vosa casa derrumbarei, volveu dicir o lobo xa canso. Mais os porquiños non abriron. O lobo volveu soprar coas poucas forzas que lle quedaban, pero a casa aguantou sen moverse ni un pelo. O lobo seguiu soprando, ata que ficou sen follos. Despois probou a golpear a porta e as ventás para entrar na casa. Entonces reparou na chimenea e dispúxose a meterse por ele. Temos que poñer unha cota de agua a quentar. Así o fixeron, mentres o lobo, recapelado pola casa, subía ao tellado. Baixou sen facer ruido. Estás caeu na costa onde perdía. A agua queimou o cu. O lobo volveu seguir polo tiro de chimenea e fuxir de ali o rabo de pescado. Os tres vivían desde aquela xuntos e felices na súa casa de pedra.